Sen dúbida para coñecer polo miúdo a historia de Chus de Paluso, que xa nos acompaña, sempre preocupada en que os máis necesitados non estean sós, non se sintan sós. Moi boa tarde, Chus. Boa tarde. Boa tarde. Contanos un pouco o principio desta historia, que hai moitos anos que se comezou a escribir e que está, pois ten como misión principal que en datas tan especiais como estas de Nadal ninguén se sinta só, non? Que ninguén se sinta só e que teñan un prato na mesa. Pero fai moitos anos, foi no ano 95 cando decidimos que a soedade que sentíamos nós non a tuvera que sentir nadie, al menos unha pouquiña xente que pudera acompañarnos. A soidade polo falecemento da súa filla Patricia. Sí, a nosa filla faleceu con 18 anos e aquel ano, cando fixemos a primeira cea ca familia, dímonos conta que aínda estando sendo 14 personas, sentíamos nos sós. Esa soidade acompañada, sí, que tamén existe. Sí, moitísimo, moitísimo, e moi grande, ademais. Entonces decidimos a partir daquel día que iba a ser para toda a xente que nos puderamos acoller na nosa mesa. E agora somos unha gran familia, sin coñecernos. Fixeron coa desgracia a felicidade para os demais. Para os demais, sí. Para nós, cada 24 e 25, e lembrarnos que na nosa mesa hai sempre unha cadeira vacía. Que é o síndrome da cadeira vacía? Porque a silla vacía, cando máis vamos cumprindo anos, todo o mundo ten eso na súa mesa. Sí, antes ou despois, todas as familias pasamos por iso, pero é admirable, dende logo, como apuntaba Beatriz, ese xeito tan transformador, non, de converter unha dor tan intensa como é a perda dun fillo en algo tan solidario e tan bonito para os demais. 30 anos levando a cabo esta iniciativa, xa van facer 31 en Santiago, enchendo moitas sillas, acompañando a moita xente, creando unha gran familia de algún xeito, non? Non vos sentides arroupados ou acompañados nesa dor de algún xeito a través desas persoas? Moito, moito. Pero tamén eu quería aclarar algo, que as cousas facémolas porque nós nos sentimos ben. É un pouco egoísmo da nosa parte. Se ti te sintes mal, non o faz. Claro. Entón, facendo isto, a min personalmente, cálmame un pouquiño a dor que eu teño. E máis este ano, aínda peor. Claro, porque este ano só está o 50% de Paluso. Casi o 90%. Casi o 90%, porque o seu marido era o 90%, non? Sí, para min, sí, para min. Conocino cando tiña 9 anos e medio. 9 anos e medio? Sí, el tiña 14, sí. E cando se fixeron noivos? Cando empezamos a coñecernos. Pero non os 9 anos. Aos 9 anos e medio. Sí, case. Os 11 xa sabía que eu quería con toda a miña alma. Que bonito, sí, que bonito, sí, sí. Ten que ser moi difícil. E levábamos agora 53 anos dormindo na mesma camiña, Será o primer Nadal sen el, que é duro. Pero por él hai que seguir. Por a miña nena tamén. Emocionase, é normal que se emocione. Sí, porque faltará o chocolate que el fai para a xente que pasa por ali o 25, que sempre facemos o chocolate con churros para todos os que pasan pola Alameda. De algún xeito estará Serafín, como todos os anos, moi presente, ainda que sexa de outra maneira, porque está no corazón de toda esa xente que se xunta nesa Alameda para sentirse acompañada nestas festas e elexir esa familia, non, que se pode elexir para esa noite. Contanos un pouco como acontece esa maxia desa noite. Quen se senta nesas cadeiras, quen comparte, como facedes todo iso? Mira, é bonito, é precioso, é maravilloso, porque séntanse de todas as clases sociales. Tanto a persoa que dorme na rúa como unha persoa que ven... Sempre poño este exemplo, que é unha familia que ven desde Pontevedra. Viñan cos seus gemelos, cos seus nenos pequenos que eran aínda na silla de paseo, e agora os nenos teñen 15 anos, 16 anos, e tan pronto comeza a vir os anuncios do Nadal, eles din, vamos a Xunto Chus. Eu sempre digo, non vides a Xunto Chus, vides o Paluso. Pero eles, sabes, para eles é Chus. Sí, para ese regresar, non, a ese lugar feliz. Esa xente, cada vez que ven, sempre din,
o mellor Nadal que Ou pasamos. sexa que non se senta á mesa simplemente as persoas que teñen necesidades ou as persoas que se senten soas, tamén as persoas que atoparon unha familia en Paluso. Sí, pero por causa da súa idade. Sí, inicialmente. Sí, pero continúan sendo solas, porque se non están soas non veñen. O sea, estou moi contenta cando hai alguén que non ven precisamente pois porque atopou outra familia, pero sigo tamén contenta de saber que esas persoas que siguen soas veñen. Claro. Que non quedan solos na casa. Eso é que o que nós queremos é eso. É que cando cheguen ali sintan ese... Está vendo as fotos, claro. Sintan esa familia que sin coñecer os nombres nin a súa situación son benvidos. Porque non hai que olvidar que son convidados. Non veñen a pedir. Claro, son convidados e entendo que entre os convidados tamén xurdirá a amizade. Sí, entre eles tamén. Entre eles, moito, claro. Entre eles. Moi bonito porque o ano pasado tuve un árabe al lado dun xudío. Que bonito. E hoxe en día fálanse. E non yo dixen hasta o 25 cando marchaban xa, que dixen eu, mira, levades vos ben, estades ben, sí, xa nos cambiamos o teléfono. Pois ele é xudío, e ti eres árabe. Entón, quedaron así ao principio, pero hoxe en día fálanse, e voltan este ano tamén. Claro, comezan eses vínculos, non? E esas relacións Sí. da propia xente que acude. Estábamos vendo aí, bueno, que temos unha noite preparada con todos os elementos, porque Sí. hai de todo, hai música, divertimento, mesmo agasallos. Como conseguides? Eu sei que contades cunha rede de apoio importante de xente que quere colaborar, que suma, non, a esa iniciativa, pero como conseguides chegar a todo iso e formar algo tan especial para tanta xente? Mira, durante 15 anos isto pagámoslo o meu marido e meu seu. 15 anos... Íntegramente vos? Todo nós. Cando chegou a crise do 2008-2009, nós dixemos que imposible de seguir así, porque ou pagábamos os nosos empleados ou... Claro, non se podía sustentar. Pero Simone Negrín, que foi o noso primer voluntario, o noso neno, que sigue sendo, involucrou o Coro da Rá e os amigos do Coro da Rá. Pero aquel ano que dixen este ano xa non se pode facer, involucrou a todos os restaurantes de Santiago. Entonces chegou un día, aos poucos días, e dixo, ven fora. Enseñoume, traía bacallau así de gordo, traía moitísimas cousas. E o ano seguinte xa o Coro da Rá fixo unha gala, xa poñen os amigos do Coro da Rá tamén poñen petos por todo Santiago, pero unha parte tamén a poñíamos nós. As nosas pagas das nosas pensións eran para iso as dobles pagas. Este ano é diferente. Este ano é diferente porque, bueno, o ir Serafín, o morrer, é unha palabra que non me gusta emplear. O irse Serafín, nós non podemos pagar os 2.000 e pico de euros que poñemos todos os anos, porque en Suiza non cobras dúas pensións polo mismo. Eu perdo a pensión de Serafín en Suiza. Subironme a min, pero cada vez que vamos a comprar pipas, digo ya a miña filla, Ana, non cojas máis pipas que non llegan. Con lo que me subieron a mí de Suiza non llegan para las pipas. Pero Graciela é a dona de Chicha Lovers en Santiago, tuvo unha idea moi grande de facer un prato para a cea do Paluso. Entonces, bueno, pois fixo eso. Alguén pode comprar o entrante, o primeiro, o segundo, cena baile. Sí, moi ben. Que ben, Chus, que contades con tantas colaboracións. Eu quería que lle contaras a xente que está na casa e se sinte soa ou ten necesidades, como pode facer para formar parte desa gran familia de Paluso. Buscar o teléfono na páxina da Asociación Paluso ou na cea do Paluso, ou a festa do Paluso, chamar e reservar, nada máis. Isto facémolo desde a pandemia. Pois porque por seguridade e por todo, ora facémolo con reserva, que sempre chegan 20 ou 30 ao final. Ata cando se pode reservar. Que non teñen reserva. Claro, por iso, ata cando se pode reservar ata o final. No, aquí podese reservar hasta o final. Pondremos mesas, ainda que sea fora da carpa, pero a xente non vai a quedar sin compañía
e sin un prato na mesa. Pois, Chus, mira ben a pantalla, porque alguén ten unha mensaxe para ti, é unha mensaxe importante. Eu quero mandarche unha aperta enorme, unha mensaxe de cariño, de amor. Eu descubrín a Chus hai máis de 20 anos. A cuestión é que eu quedei namorado, prendado desa idea genial que tivo ela de facer esa festa de Nadal. Costou durante moitos anos que a xente entendera que non era unha cea de pobres, sino unha festa maravillosa que agora xunta casi 200 persoas cada ano. Eu síntome moi orgulloso e afortunado de ter coñecido unha persoa tan increíble. Nada, mándoche un bico, unha aperta, quérote moito e vemos pronto. Eu temo, Simone, non? Ese primeiro voluntario, dicías ti cariñosamente que é o teu neno, entendo que tendes unha relación ben especial porque loitastes moito, non? Para conseguir... Fijade como é que fai 5 anos que vive en Madrid, pero el ven. Día 23, 24 e 25 non falla. está co Paluso. É que é paluseiro maior, non? Xa se pode sí, considerar. É o noso claro. paluseiro, é o noso... Sí. Simone, mira, acabo de falar del, ves? Mira ti, Simone é moi especial, sí. El di que son eu, pero eu, se non conto con persoas como el, non, e todos os voluntarios que veñen. Eu digo sempre, se non pensas volver o ano que ven, non veñas este ano. Porque engancha. Paluso engancha. E cada persoa que yo digo e volta, dime, tes razón. E como se pode facer para ser voluntario? A chegarse á carpa. Chegas á carpa e faz o que ti boamente podes facer. Sumar, non? Como Sumar. de axudar. A Ni mí máis pareceme ni que menos. poucas cousas, como nos estabas ti agora contando, se analizamos poucas cousas, reflicten mellor o que é o espírito de Nadal, que esta iniciativa que estades levando a cabo, non? Que a xente se sinta acompañada, convidados, que sintan ese calor do fogar, nunha noite tan especial na que se notan ademais tanto pois as ausencias, os problemas. É tan importante o que facedes, Chus, que non teño palabras para, de verdade, é admirable. Non. A nós é o noso soño. É o noso soño. Ainda ayer, hai 2 ou 3 días, falaba ca miña filla e dicíalle, o único que che pido, por favor, non é un enterro, non é que continues ca festa do Paluso. Pero creo que, ainda que eu non este, os paluseiros farano, porque teñen o Paluso metido dentro. O espírito do Paluso é manos que non dais que esperáis e hoy por ti, mañana por mí. O sea, é o que decimos sempre. E tratamos deso, que de que a xente esa noite sea o verdadeiro Nadal para eles e, sobre todo, que se sintan en compañía. Este ano hai moitísima xente que acaba de chegar, xente que ven de outros países, xente moitísima de Santiago, dos arrededores, se vos dixen que ven incluso xente de Pontevedra, pero este ano teño familias moi pequeniñas, incluso monoparentales, que acaban de chegar e que non sabían que facer. E que serán tamén benvidas. Chus Iglesias, moitísimas grazas por facer Gracias co posible o imposible o mellor posible.